Bos días a todos e a todas. E vamos a iniciar a sesión. Nos falta Begoña, que chegará dentro un ratiño, por asuntos que non puido chegar con puntualidade. E desearlles tamén a todos os que están aquí e a xente que nos ve boas festas de Navidad e boa entrada de ano novo. Vamos a dar comenzo ao pleno e o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna cuestión con respecto a isto. Pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta, unanimidade. Segundo punto, expediente planificación e ordenación, planificación Un momentinho, perdóname un segundo. Eu me vou propoñer cambiar aquí o orden do día. Lles propoño, se non hai ningún inconveniente, cambiar e pasar ao sétimo punto. Aprobación do plan de desenvolvemento. Hai algún problema? Bueno, pois entón vamos a tratar o sétimo punto, porque temos aquí a arquitecta, ten que salir un momento e a facer unha gestión. E por si necesitamos algunha aclaración. Realmente este é un expediente, un estudio de detalle con reaxustes de alineacións da parroquia de Franca. Non sei se queren algunha aclaración máis con respecto a isto, ou teñen claro, ou algunha cuestión. Xa o falamos na comisión, pero bueno. Non hai intervencións. Vale, pois o que se trata é eso, de un expediente de estudio de detalle con reaxuste de alineacións nunha zona moi estreitiña de uns camiños que agora deben ter como 2,50 metros de ancho, máis ou menos, e que se pretende que vayan a 5 metros. 350. A? 350. A 3,50. Ah, vale. Pois a 3,50. E nada máis. Pasamos entón a votar. Votos a favor da aprobación. Unanimidade logo. Vale, unanimidade. E o sétimo punto, vale. Vale. Continuamos coa orden do día, digamos, por orden, valga a redundancia, non? Expediente de planificación e ordenación de personal. Pois aquí realmente o que temos é a modificación da plaza de intervención. Se non me equivoco, que me corrija a señora secretaria, para ter a tempo completo a interventora correspondiente. Algunha intervención, algunha cuestión? Vale, é simplemente pasar de tela ao 50% a pasar a tela ao 100%. Porque debido á carga de traballo que genera este Concello e que necesitamos, pois realmente nos estaba dando moitos problemas de imposibilidade material por parte do personal para facer en tempo e forma todas as cuestións que requieren todo o tema de contabilidade e intervención. Pasamos logo a votar. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Peche, punto número 3. Peche de liquidación do orzamento. Bueno, xa informou a Comisión de Contas, todos o conocen porque todos están na Comisión de Contas, e, bueno, creemos que é un bon resultado. Temos un remanente de tesorería de 522.982,15 euros. Eso quere dicir que, dado que houbo un reconocimiento extrajudicial de 243.397,22, Porque realmente houve un remanente de tesorería, digamos, un superávit de alrededor de, bueno, habría que fazer a conta, pero a ver, a ser exactos. 200, casi 80.000 euros, 279.800 e pico de superávit. Por suposto, estamos falando da conta do 2022, a que se pode aprobar en este momento. Peche de liquidación. Alguna intervención? BNG. Empezar por a felicitación que vostede extendía antes do Grupo Municipal do BNG. Tamén queremos extenderlles os mellores desexos para as festas e para a entrada do ano novo, tanto a todo este pleno como ás persoas que nos poidan ver desde a casa. Simplemente dúas cuestións moi de detalle, señor alcalde. A primeira, simplemente, sin ningún tipo de acritude, se nos pode aclarar un chisquiño por que aparece peche e liquidación do orzamento en dous lugares da orde do día, simplemente, e en segundo termo, en coherencia coas intervencións que xa tivemos neste pleno e que tivemos na Comisión de Contas, pois, bueno, lamentar ata certo punto que estamos falando aínda hoxe a decembro do 23 das contas do 22. Vostede mencionaba nun pleno que, bueno, un dos motivos para non presentar os orzamentos cando a lei prevé que deben presentarse é que outros organismos como a Xunta ou o Estado Central demoraban a aprobar os seus orzamentos, ou os orzamentos da Xunta están aprobados ou prácticamente aprobados e os do Estado están en proceso e prevese que poidan estar aprobados tamén pronto. Dentro dos desexos para o novo ano, simplemente manifestar, e xa remato, que, bueno, estaría ben termos como regalo de 2024 que o Concello presente os orzamentos en tempo, nada máis. Realmente me está falando de algo que non ten nada que ver co peche da conta, pero bueno. Eu entendo que houve un error aquí en repetir no número 3 e no número 6 o mesmo punto do orden do día, non? Ou non? No, son expedientes diferentes. Uno es el 1028-2023 y otro el 814-2023. Simplemente tienen el mismo nombre porque el catálogo de gestión muchas veces es complicado ubicar las cosas, pero son expedientes distintos con propuestas de alcaldía distintas. Ah, vale. Tienen nada que ver. A ver, no sé si tengo aquí la. Ya no sé la propuesta de. ¿El 814? Sí, del que estamos tratando ahora. Del 10.028, ahora estamos en el 10.028. 1028 es la cuenta general. La cuenta general, vale. Leo. Bueno, sí. Dictaminada favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión de 15 de novembro de 2023, foi sometida a información pública no BOF de Lugo por período de 15 días hábiles en que consten presentadas alegacións segundo se acredita o informe de funcionario abrante no expediente. Con base no anterior, propone ao Pleno da Corporación a prueba a conta xeral do Concello de Outeiro de Rei do exercicio 2022. Vale. Ese es este. Este es o que estamos tratando ahora. Votamos. Votos a favor da aprobación. 8. En contra. Non hai abstencións. 8 a favor e 3 abstencións. Expediente. 4 abstencións. 4 abstencións. 4 abstencións, sí, perdón. Punto número 4. Expediente 135 1357 2023, inventario catálogo de bens. Creo que tamén nos viron na comisión correspondiente, non sei se queren algunha aclaración con respecto a eso. Non hai ningunha intervención. Votamos. Votos a favor da incorporación ao catálogo de bens. 9. Abstencións. Non cabe en contra. 9 a favor, 3 abstencións. Punto número 5. A ver, perdón, perdón. Ay, ahora estoy equivocada yo. Se ve que expediente es el 814. Como? 1254. Claro, non sei por qué, lo del peche de liquidación do orzamento. Entonces, porque estoy confundida, yo que creí que el 814 era este y ahora dudo si es el 1254. ¿Puedo ir un momento a secretario? Sí. Un segundo. Me da que me escribí las cosas. Ya está. 814 es de la dación de cuenta de la liquidación del orzamento, ¿vale? Que dije antes que era otro que no aclaré cuál, que era dos veces. Ya está. Bien, es esto. E punto número 5. Expediente 1254-2023, cargos públicos, dedicación, retribución e indemnizacións. Bueno, aquí simplemente o que propoñemos cos cargos con dedicación parcial, porque con exclusiva non hai ningún, pois que no momento que entre o novo ano se poida aplicar a lei orzamentaria e se poidan aplicar as retribucións que se lle aplican aos funcionarios de subida correspondiente. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. BNG. Ben, nós entendemos que entraría dentro do normal, lóxicamente, que os cargos de designación discrecional, si subira o mismo porcentaxe de salario que aos funcionarios, eso entraría en toda lógica, pero tamén nós, por coherencia, dado que no seu momento estuvemos en contra deste tipo de liberacións, lóxicamente non vamos votar a favor de que se suba o soldo porque estamos en contra. Eu lembro que daquela nós estábamos en contra porque decíamos que Outeiro non era un concello con suficiente entidade, nin a situación económica permitía ter dúas liberacións políticas, por así decirlo, non importa que de forma eufemística se chame parciales, cando a nivel salarial non é así, o que importa é o custe que ten pos veciños e para as veciñas, e son dúas liberacións políticas e punto, non? Insisto, Outeiro non ten a situación económica para iso, nin creo que seña un concello cunha entidade para ter dúas liberacións políticas. Ao mesmo tempo, tamén dadas as funcións e dado o funcionamento que ten políticamente este concello, tamén considerábamos e seguimos considerando, e a experiencia ven a darnos a razón, que son dúas liberacións completamente innecesarias e irrelevantes para o funcionamento do concello. E xa por último, tamén o dicíamos cando se fixo unha alteración posteriormente ao pleno de organización, nós desde o BNG nunca podemos estar a favor que ningunha liberación política ou desde unha que ven desde unha administración se fomente o pluriemprego, sexa o partido que sexa, é igual. E tanto estamos en contra que se faga neste caso cun goberno con maioría do PP como se fora con calquer outro partido político. É igual, se fora do BNG, é exactamente igual. Cando unha persoa traballa para unha administración pública, cando unha persoa traballa para os veciños e veciñas, ten que traballalo ao 100%, mental e físicamente. É imposible completamente facer dous traballos ao mesmo tempo e facelo ben. É imposible. Co cal, desde ese punto de vista, entendendo que a proposta que se fai desde o punto de vista da alcaldía, nós non podemos votar a favor por pura coherencia. Bien, pois evidentemente discrepamos absolutamente, discrepamos totalmente. Eu personalmente discrepo absolutamente. Porque, punto primeiro, creo que o Concello ten entidade suficiente para ter dúas dedicacións parcial deste tamaño e dice usted que non importa que se lle chame parcial. Pois claro que hai que chamarlle as cousas polo seu nombre. Porque evidentemente, se lle puñéramos unha dedicación de 45 ou 50 mil euros, como teñen ustedes en algunhas administracións, pois evidentemente habría que chamarlle total. E evidentemente habría que dedicarse en cuerpo e alma a eso. Pero si en vez de eso son 20 e pico mil euros, oye, lógicamente, pois mal vamos e non é parcial. E evidentemente, ni me parecería ben que fora de 50 e pico mil, ou de 40 e pico mil, ou 50 mil, ou máis de 50 mil, ou de 60 mil que hai en algunhas administracións, sin buscalas moi lexos, pois evidentemente esa sería unha carga moi grande para o Concello e non necesita evidentemente unha dedicación tan intensa, porque tamén hai concejales que sin ter dedicación tamén se dedican e tamén traballan e, por suposto, o alcalde pois tamén fai algunhas cousiñas, non sei se moitas, pero fai algunhas tamén, non? Sin ter ningún tipo de dedicación e está jubilado, evidentemente, pero entendo que é compatible e un pode estar jubilado e seguir traballando polo seu pobo, polo seu pueblo. Me parece que é normal, e absolutamente normal. E o de fomentar o pluriempleo, pois mire, realmente ustedes, xa sei, teño que volver a repetir o de antes, ustedes non se van con dedicación de 20 e pico mil euros, claro, queren dedicación de 50, 40, 60 ou máis mil euros, entonces evidentemente aí non é necesario fomentar o pluriempleo. Pero cando realmente a unha persona se lle paga unha cantidad pequena, pois non temos por que impedirlle que faga outro tipo de traballos, e cando a súa dedicación ao Concello, que ademais a fai en calquera dos dúas persoas que neste caso están con dedicación parcial, porque así é como é, así é como se aprobou e así é como se paga. Non me querrá decir usted que se pague unha dedicación total con 20 e pico mil euros. Non sei, se ustedes ao mellor pretenden eso, pois realmente estaríamos en desacuerdo total, se pretenden eso. Desde logo, usted cando estuvo en alguna administración non estaba con dedicación total por 20 e pico mil euros. Eso é seguro. E se algún día chegara usted a estar aquí nesta bancada, que non creo que chegue, pois tampouco se iba a conformar con 20 e pico mil euros. Seguro, ademais. Conocendo as trayectorias do seu goberno, dos seus gobernos e dos sitios onde gobernan. Entón, por lo tanto, a nosotros nos parece absolutamente normal, absolutamente lógico, e me parece, ademais, por parte de ustedes, pouco presentable. Pero, bueno, cada un en política pode presentar e decir o que queira, sempre cando non cambie de opinión cada día. Ustedes nese aspecto si é verdad que non cambiaron, cambian outros, pero neses non cambiaron, e nosotros, para nós, nos parece o máis normal do mundo que a unhas persoas que además teñen un salario moi baixo, por unha dedicación moi importante, que volvo a decir o que dixen antes, son personas que se dedican todos os días de semana e me parece que casi diría que o 80 ou 100% de sábados ou festivos. E se a eso usted lle pon algunha pega a un salario de 20 e algo, 20 e moi pouco mil euros, que se lle aplique a subida lineal, que se nos aplica a todos, porque se nos aplica aos todos pensionistas por non facer nada, se nos aplica unha subida de salario. Pero usted quere recriminarlle a dúas persoas que traballan aquí con intensidade, con ganas, e que lle dedican a parte de todos os días da semana, moitos días festivos, lle ven a recriminar e a querer decir que lle parece moito que se aplique unha subida que me parece que vai ser do 3 e pico por cento. Non o sei exactamente, pero creo que vai ser dese orden, que se vai aplicar a dos funcionarios. Cando menos me parece bastante inmoral. E defendo isto con moita energía porque non me toca a min. E xa o teño escoitado moitas veces. E por eso yo lo digo e quero que quede claro. E os nosos veciños o saben todos, porque non somos previsibles. Nosotros seguimos sempre a mesma línea. Non damos bandazos e un día estamos nunha cousa e outro día na outra. E, polo tanto, bueno, pois eu manteño a proposta, ustedes voten o que queiran, xa me imagino que votarán que non, e alá ustedes que a súa política e que a súa conciencia. Vamos a pasar a votar. Votos a favor da proposta de modificación para a subida. Que corresponde a incrementar en función dos presupuestos no Estado que autoricen para os funcionarios. Votos a favor? Oito. Votos en contra? Tres. Abstencións? Un. Punto número 6. O expediente 814 logo, 2023. Señora secretaria, se ten amabilidade. Simplemente es la dación de conta da liquidación do orzamento. Ben, entón aquí non hai ningún debate. A alcaldía que ya se indicaba en el orden del día. Non hai debate, non queda dado conta. Como xa aprobamos o punto número 7, pasamos xa á moción, non nos queda ningún punto máis, non? Moción do BNG relativa á creación dun fin. Ten a palabra. Bo día. Grazas. Bueno, en Outeiro de Rei, como no resto do país, as mulleres precisamos ter un lugar seguro onde acudir en caso de sentirnos pois vulnerables ou ameazadas. Este lugar para nós sería o Centro de Información a Mulleres, coñecidos como CIM, que son lugares onde se fai unha intervención global encamiñada á consecución efectiva da igualdade entre homes e mulleres. Os CIM atenden a demanda de calquera persoa en asuntos que teñan que ver coa igualdade de xénero, en materia de diversidade ou incluso en materia familiar. Nestes centros reciben atención xurídica, psicolóxica e tamén orientación profesional e sociolaboral. Importantísimo para as mulleres para poder dispor de medios e lugares onde sentirse e onde sentirnos a gusto e cómodas falando con profesionais que poidan entender todo aquilo que nese momento estamos pasando. Aquí en Outeiro sabemos que existe unha mesa interinstitucional de coordinación contra a violencia de xénero, onde están representados varios sectores ou varias persoas de diferentes ámbitos sociais daqui de Outeiro, que nos parece ben que exista esa mesa e parecenos pois, pois algo máis a ter a maiores para loitar contra a violencia de xénero, mais entendemos que esa mesa pois non conta cos mesmos recursos que podería contar un CIM, que é esa atención psicolóxica, esa atención xurídica, sobre todo, que máis se necesita neses momentos. O sea, darlles ás mulleres un lugar, o que decía antes, físico, donde sentirse seguras, con traballadoras que lles poidan axudar pois neses momentos que están pasando, neses momentos de vulnerabilidade ou de dúbidas sobre o momento no que están. Por eso, bueno, nos parecía importante que aparte desa mesa exista pois, o CIM. Ademais, Outeiro non está adscrito a ningún dos CIM que temos na comarca da Terra Chá, que se non me equivoco, pois eso, temos CIM en Castro, en Cospeito, na Pastoriza, o sea, concellos máis ou menos parecidos ao de Outeiro que teñen pois ese recurso. Desde o BNG pensamos incluso que, bueno, que un concello como Outeiro, que como decíamos antes, en teoría ten superávit, pois hasta a creación dun CIM non suporía demasiado custo para o Concello, porque a Xunta e o Ministerio de Igualdade ten unha serie de subvencións para poder manter eses centros e para ter o persoal adecuado. Creemos que a loita contra a violencia de xénero é algo que nos afecta a todas, algo que temos que levar máis alá dunha campaña de merchandising ou de facer unhas rutas ou de facer unha charla nun momento determinado, como pode ser o 25N ou o 8M. Creemos que temos que estar todas xuntas para facer o maior esforzo posible e a creación dese CIM sería unha proba máis de que o Concello de Outeiro se implica con toda a sociedade deste Concello e conseguir unha sociedade, como decía antes, máis igualitaria entre homes e mulleres. De aí, pois eso, que propoñamos que se aprobe neste pleno a creación deste CIM en Outeiro, nada máis. Dar atención e asesorar nos eidos psicolóxicos, xurídico e social a calquera muller que considere que o necesita. Ademais, pode levar a cabo accións educativas para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero, entre outras moitas prestacións. Seguramente que este CIM chegaría a ser unha ferramenta, un medio que a Mesa Interinstitucional de Coordinación podería utilizar moi eficientemente por estar máis perto das veciñas e co que estas poderían contactar moito máis rapidamente. Efectivamente, os custos para poder manter este centro estarían amplamente cubertos polas subvencións e axudas das diferentes administracións e non dependería só do propio Concello, do que acabamos de comprobar que ten un superávit de case 280.000 euros. Como tal, un CIM pode chegar a funcionar como axente dinamizador da igualdade entre homes e mulleres no eido local e todos e todas sabemos que os concellos sempre están máis perto das persoas que outro tipo de administracións. Penso que esta é unha iniciativa por parte do BNG que eu, como muller e como persoa preocupada polos temas relacionados coa violencia machista, apoio e gustaríame que este goberno de Outeiro de Rei apoiase, deixando a un lado as cores políticas e demostrase que está con todos, con todas as iniciativas que axuden a crear unha sociedade máis xusta e igualitaria e contraria á violencia. Nada máis, grazas. Nosotros en este momento non podemos aprobar esta moción porque non temos a capacidade de crealo inmediatamente. Realmente, máis de unha vez estuvemos pensando en isto, pero unha das cousas que necesita, aparte de financiación, que, bueno, creo que ese problema será relativamente fácil de resolver, é un espacio físico para poderlo. En este momento, pois, nos sería un pouco difícil poder dotalo, dadas os servicios que temos, os locales que temos, etc. etc. Entonces eu espero que nun plazo medio de 1, 2 anos que poidamos dispoñer de algúns locales máis debido a algunha reorganización de algúns servicios e que en ese momento poidamos intentar aspirar a ter un CIM. De todas formas, nosotros somos un concello que temos un plan de igualdade de fai moito tempo, prácticamente pioneros. Temos unha mesa contra a violencia de género creada tamén, prácticamente pioneros en concellos como o noso, onde implicamos a toda a sociedade, a todas as outras administracións, incluso creamos protocolos e poñemos medios para todos esos casos onde poida haber algún caso de violencia de género. Temos además uns servicios sociales que están moi implicados nese tema, pero bueno, eu desde logo non rechazo categóricamente a posibilidad de crear un CIM en Outeiro de Rei. É máis, eu creo que sí que o debemos crear nun plazo razonable e en función de que poidamos ter unha disponibilidade de locales, porque evidentemente nosotros somos un concello que temos a suerte, que para unhas cousas é unha suerte, para outras cousas é un problema, que nosotros cada vez que queremos crear algo, casi sempre temos que crear locales novos. Por qué? Porque temos un crecimiento constante. Porque si en un concello calquera e queren facer, na inmensa maioría dos concellos pequenos do noso entorno, queren facer unha cousa destas, pois ao mellor lle sobran dúas ou tres aulas do colegio, e xa o poden facer. Ou lle sobra non sei que local que tiñan antes porque non era necesario. En Outeiro de Rei é xusto ao contrario. Cada vez que queremos crear algo, desde escuela infantil, desde ludotecas, desde como se chama? A ver se non me sale ahora. Algo que poñamos en marcha fai pouco. Para os nenos. Atención temperá, que todavía non o temos dotado con suficientes locales, que tamén o necesita, e o temos que dotar, porque é un servicio tamén moi necesario que está funcionando. E o CIM, pois, tamén me parece ben, e máis de unha vez o falei con personas da Xunta de Galicia e creo que non vai haber ningún problema desde o punto de vista da financiación, con algo de financiación que pode dar o Estado, que realmente a financiación do Estado para os temas de igualdade é moi raquítica, eh? Moi raquítica, pero bueno, insisto, creo que ese non é o problema. Entonces, eu espero que nun plazo de 2024, 2025, porque espero que algúns servicios que se reordenen e nos deixen algún local libre nos poida permitir ou señamos capaces de construir algún local novo ou algo polo estilo, que poidamos Montar un CIM en Outeiro de Rei, insisto, nun plazo, daríame un plazo de 24, 25 para poderlo facer. De todas formas, insisto, a Mesa contra a Violencia de Género, implicadas todas as administracións do Concello, todas as institucións, desde... Buenos días, Begoña. Todas as institucións do Concello, institucións como a Guardia Civil, como o Centro Médico, como o Colegio, como a Guardería, etc., etc., e con protocolos creados de axuda para momentos de urgencia para poder atender a posibilidade de casos de maltrato, incluso aos seus fillos, con medios propios do Concello, con medios económicos comprometidos por parte do Concello, pois creo que xa temos algo de camiño andado. Pero, bueno, esa axuda psicológica ou esa axuda xurídica, que ao mellor non se lle pode dar sin ese personal especializado, pois non a temos. Entonces, bueno, pois como nosotros consideramos que todo o que seña axudar, sobre todo nos temas problemáticos das personas, pois nunca vamos a estar en contra. Entonces, polo tanto, con ese compromiso de que creo que en 24 e 25 podríamos tratar de poñer en marcha, de intentar arrancar un centro dese tipo, si somos capaces de ter locales adecuados para esas fechas, pois, con esa perspectiva, pois nosotros podríamos facer unha emenda á moción, se quer. É dicir, que estudiamos esa posibilidad para un plazo corto ou medio. Entonces podríamos aceptala, se facemos esa enmienda. Se non, teremos que rechazarla. Ponemos 2 anos. Vale, pois, Para que lles dé pois entonces facemos unha modificación, a ver, unha adenda. Instar ao equipo de goberno a iniciar o procedimento para dotar ao Concello de Outeiro de Rei dun centro de información á muller. Dándonos, vou non escribir literalmente para que quede. Vamos a ver. Punto 1, instar ao equipo de goberno. Segundo, dándonos un plazo de 2 anos para poder dispor de local e tramitar a súa financiación. Vale. Así literalmente, vale, señor secretario? Pasamos a votar entonces, con esta adenda, vale? Votos a favor? Unanimidad. Punto número 9. Moción do Grupo Socialista relativa ao traspaso de competencias sobre o tramo urbano da Nacional 6 ao seu paso por Outeiro de Rei. Bueno. Ten a palabra a única portavoz que pode facer do PSOE desta corporación. Un momento. O pasado mes de novembro deste ano, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible formalizou por 405.485,86 euros as obras de mellora da seguridade viaria mediante a implantación dunha glorieta. na intersección do punto quilométrico 513 760 670 da Estrada Nacional Sexta no noso termo municipal. Esta actuación consiste na transformación en glorieta da actual intersección en T de dita vía coa autonómica Lugo 115, que mellora a súa funcionalidade ao resolver de forma máis axeitada os importantes movimentos de xiro alí existentes. Tamén incrementará a seguridade viaria da zona, facilitando os movimentos e permitindo acougar a velocidade media do tráfico ao seu paso pola travesía de Outeiro de Rei e dispoñendo ademais de novos cruces peonís seguros nos tres accesos á glorieta. Así mesmo, contémplase a reposición de itinerarios peonís incluindo beirarrúas, paradas de autobús, elementos de drenaxe, sinalización, iluminación e outros servizos que resulten afectados polas obras. Sabemos que a Axenda 2030 e o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia aliñáronse para pór en valor aquelas actuacións que permitan que as infraestructuras e os cidadáns poidan vivir en ambientes máis verdes e humanos. Debemos lograr lugares con contornas máis verdes e accesibles, con menos niveis de ruido e contaminación, pero tamén temos que transformar vías de comunicación que, como no noso caso, incomunican e crean feridas no máis céntrico do noso concello. A humanización das marxes das estradas na contorna urbana permite que os condutores interpreten mellor que están entrando nun novo medio e que adapten a súa condución ao mesmo, por exemplo, reducindo a velocidade e aumentando a súa atención á contorna. Contribúe, polo tanto, a mellorar a seguridade viaria no medio urbano. Sabendo que se reclamou a Fomento no 2019 a elaboración do proxecto de obras baseándose nun anteproxecto do ano 2017, co que parte dos veciños afectados non están de acordo, creemos que é o momento de levar a cabo, con actitude positiva, unha nova actuación e retomar o asunto desde outro punto de vista. Actualmente, o tramo da Nacional Sexta que pasa polo medio da zona máis urbana de Outeiro de Rei funciona como unha travesía que comunica Lugo con Outeiro de Rei e con Rábade, utilizado na súa meirande parte por veciños e veciñas destes municipios para dirixirse nos seus vehículos aos seus postos de traballo ou ás súas vivendas. Tamén circulan peóns polas beiravías para acudir á farmacia, ao colexio, á casa do concello, ao médico ou mesmo para chegarse á residencia de anciáns ou outros negocios, por non haber beirarrúas ou outro tipo de vías de máis seguridade. É agora o momento de integrar ese tramo da estrada nas vías dos veciños e veciñas e poñelo a disposición de todos e todas, sacándolle o maior partido, abrindo as miras cara ás persoas e facendo del unha vía única principal da vila e non unha ferida que siga separando dúas partes do núcleo de Outeiro de Rei. Por tanto, propoño as seguintes iniciativas de acordo: que o actual equipo de goberno faga todas as xestións necesarias para reclamarlle ao Ministerio correspondente a titularidade do tramo nacional sexta que atravesa a zona urbana do Concello. Que o equipo de goberno de Outeiro de Rei leve a cabo, a partir da obtención de dita titularidade, todas as xestións necesarias para acadar a humanización inmediata do tramo urbano da Nacional Sexta para o beneficio da veciñanza, incluindo nel beirarrúas e sendas ciclistas. Grazas. Ben, sí. Sí. Ben, esta proposta, no seu fondo, é unha proposta que fixera o BNG no ano 2018 a raíz precisamente da solicitude de retirada do proxecto de limitación de polígonos de Outeiro de Rei. Home, eu engadiríalle algunha cousa. Nós estamos de acordo en que ese tramo de Nacional 6 se lle transferido ao Concello, pero, ollo, primeiro que urbanicen. Encima non nos van cargar un muerto de ter que urbanizar a nós. O normal, cando se transfire unha vía a unha administración menor, neste caso, de menor entidade, me refiro, por suposto, hai que facela en condicións, o sea, primeiro que urbanicen e logo que a transfiran. E transferila, máis que nada, para que dende o propio Concello se poida facer un ordenamento urbanístico racional, que é o que falta neste momento. Pero nós consideramos dende o BNG, decíamoslo daquela, xa antes fixéramos unha proposta similar e seguimos dicindo agora, para facer eso, é imprescindible que ese tramo seña de responsabilidade municipal para facer unha travesía, pero modernizada, actualizada ao século XXI, pero do mismo tipo que hai en calquera outra vila pola que pasa a Nacional 6 desde Coruña hasta Madrid, que ese sería o obxectivo final, insisto, cas modificacións, lóxicamente, dos anos que pasaron. Parece que é imprescindible, por iso vamos a votar a favor, pero ollo, sempre con matiz de que traspasalo ao Concello sí, pero primeiro correctamente urbanizada, por suposto. Bueno, non me quedou claro de quen é a promoción desta rotonda, se é do Bloque ou é do PSOE, pero bueno, diseña de quen enseña o que é demasiado tarde. A posta en marcha desa rotonda tan necesaria e tan imprescindible para facer unha boa regulación do tráfico entre a Nacional 6 e a LU 100, 103, 115, me parece que é a carretera que vai a Castro. Realmente é unha teima deste Concello desde fai moito tempo que se fixera eso. Realmente había un presupuesto no último ano do goberno que fai 5 anos de Mariano Rajoy con 300.000 euros para construir esa rotonda. 5 anos máis tarde se adjudica esa rotonda. Evidentemente por máis diñeiro. Non é moito, porque de 300.000 a 400 e algo que costa ahora, realmente co que subiron os costes da vida, pois debía estar ou xa moi ben presupuestada daquela ou ahora vai xusta, non? Pero bueno, ben vida sea. Chega tarde, pero como todo na vida, sempre chegan tarde para unhas personas e temprano para outras. Entonces, bueno, nosotros evidentemente todo o que seña mellorar e veña a administración que veña, pois estamos encantados. É algo que nosotros sempre defendemos e que ademais non aceptamos nunca baixo ningún concepto que se puñera un paso de cebra nun sitio tan peligroso de tanto tráfico como ese sin construir unha rotonda, porque sería peligrosísimo e ao final eso está en marcha. Oye, pois me parece que está facendo un pequeno cumplimiento este goberno, un pequeniño cumplimiento, porque se falamos do Ministerio de Fomento, la Virgen. Se vemos a Nacional 6 e vemos a A6, pois realmente é de pena. Ou é de medo, non sei se é de medo ou se é de pena, de calquera das dúas cousas. De medo porque cando circulamos por elas en calquera momento podemos provocar un accidente e ter un accidente, e de pena porque realmente dúas infraestructuras tan importantísimas que non esteñan atendidas medianamente correctamente, xa non digo que se poñan a capa de aglomerado, pero que polo menos teñan repasadas as fochancas, porque aínda ahora mesmo se estuveron facendo unhas pequenas reparacións desde Lugo hacia aquí, a non sei se por máis sitios, pero aí na salida xusta na rotonda ainda sigue habendo fochancas. Será que eso deixa hasta que fagan a rotonda? Pero bueno, aí en algún momento hai unha fochanca de 20 centímetros de profundidade. Ahora mismo non, pero habrá dentro de 15 días como siga chovendo. E despois de dito todo eso, hombre, pois a mí me parece moito valor, ou pouco pensar, que nun concello como o noso, de 5.000 e pico habitantes, aunque é un concello pujante, en crecimiento constante, ao mellor no, sin lugar a dúdas, dos que máis crece da provincia, porcentualmente, e sosteniblemente no tempo, que se lle pida que se lle traspase unha Nacional 6 ao Concello, pois a verdade é que non me parece unha iniciativa moi brillante de un concejal deste Concello. Que se lle pida ao Ministerio de Fomento que urbanice toda a zona urbana, valga a redundancia, de acordo co Concello, en un convenio co Concello, me parecería lógico. Xa fai máis de 5 anos, e ademais non sei se o temos por aí colgado, pero tuvémoslo por aí colgado, uns planos do propia Jefetura de Carreteras de Galicia, do Ministerio de Fomento ou de Obras Públicas, que non sei como se chama ahora, como eso cambia con moita frecuencia, pero bueno, ven a ser o mismo. Hai un plano dibujado cas rotondas, unha vía de servicio, cas aceras, etc. Está perfectamente diseñado para poder materializalo. Entonces, eu se quere cambiar esta moción por unha moción onde lle pidamos ao Ministerio de Fomento que urbanice e humanice, porque a mí estes temas de humanizar me parece que é simplemente buscar. Buscar unha maneira de non dicirlle á ciudadanía claramente que é o que queremos. Humanizar é todo moi relativo. Eu diría urbanizar, dotala dos servizos necesarios, como poden ser aceras, como pode ser unha pequena vía de servicio lateral, de un carril, que era como estaba aí o plano, e o seguimos tendo por aí por algún lado, e se non o temos nun CD, estuvo posto moito tempo, e algunha rotonda máis para que os cruces sexan seguros, algunha rotonda máis ao largo do tramo, e que urbanice ou humanice, chámelle como queira, pero humanizar non clarifica moi ben que é o que hai que facer, e urbanizar clarifica claramente que é o que hai que facer. Entón, eu diría urbanizar, podemos poñer entre comillas humanizar. Evidentemente, cando se fai un tema deses, pois se poden plantar árboles, se poden poñer bancos, se poden facer moitas cousas. De todas formas, non estamos nunha gran avenida, nun sitio sumamente concentrada a población, non? Ni siquiera este concello, aunque se urbanice todo o núcleo e se construya, será un gran núcleo, non? Nun plazo medio de tempo, porque, lógicamente, estamos onde estamos. Somos un concello de 5300 e pico habitantes, estamos ao lado dunha ciudad que un ano crece e outro baixa, estamos aí constantemente, que non dá a chegar ao núcleo a 100.000 habitantes, e entonces non tira moito. E esa situación, pois, non é previsible que a moi corto plazo teñamos aquí un concello de 20.000 habitantes. Que quero dicir con isto? Que, hombre, todo das zonas verdes e toda esta zona, todas estas cousas, pois sí, cando se fai unha cousa dese, poden deixar pequenas zonas, pero non estamos falando tampouco dunha gran avenida onde haxa que meter enchelo de árboles e facer unha gran zona verde. Eu creo que o que hai que facer realmente é unhas aceras, uns aparcamientos, un carril para que os veciños circulen pola parte de fora e o acceso ás casas, porque tampouco o fomento nos permitiría facilmente facer outra cousa e, ademais, por encima de todo, hai que buscar a seguridade. A seguridade é fundamentalísima. E a comodidade é importante, pero a seguridade é fundamental. E despois algunha rotonda máis nos cruces para que realmente ese cruce dunha carretera que lle pasan máis de 10.000 coches cada día que seña seguro, non? O que defendemos sempre da rotonda esta. Hai que cruzar nun sitio seguro, ten que ter os seus mecanismos para que os coches se deteñan obligatoriamente, non? Home, un coche tamén pode pasar por riba dunha rotonda, pero bueno, é máis difícil, non? Pero se lle poñemos simplemente un paso de cebra, ven por unha zona pouco poblada, pois os que conducimos de vez en cando coches, pois nos despistamos, non? E entonces é conveniente que teña as máximas barreras físicas posibles para que eso non suceda, insisto, nun sitio onde pasan máis de 10.000 coches cada día. Non é unha carretera de segundo ou terceiro orden. Parece de terceiro orden polo tratamento que ten da capa de rodadura, pero está ben claro que é do primeiro orden pola anchura que ten, pola dimensións que ten e pola capacidade de vehículos que pasan por ela. Entonces, eso hai que facelo adaptado a eso. Eu estaría encantado de firmar un convenio co Ministerio de Fomento, aunque seña do PSOE. Non sei se o Bloque ten algo que ver, pero creo que non, porque polo que vexo a nivel do goberno, pois non lle vexo que tome moita decisión nin que decida moito. Estaría encantado de firmar un convenio, incluso intentar poñer algún diñeiro se fixera falta por parte deste Concello para urbanizar esa zona, aunque non fora toda dun golpe, fora a tramos. Pero, home, pedirnos que nos pasen a carretera Nacional 6 en máis de 1 quilómetro ás arcas do Concello, pois a verdade é que me parece moito pedir. A min, claro, me gustaría ter todo eso feito, pero que eso sería unha hipoteca para o Concello tan grande que eso costa 4 ou 5 millóns de euros e non podemos pensar en dedicar 4 ou 5 millóns de euros a urbanizar a. Estou falando de memoria, sin ter un estudio, pero bueno, por algúns estudios que se fixaron fai 4 ou 5 anos ou 6, pois vámonos ir a ese orden, non? Entonces, lógicamente, eso non se lle pode pedir a un concello de 5.000 habitantes que, por moito potencial que teña, por moito que crezca, que se faga cargo deso. Eso eu creo que sería impresentable e seríamos uns irresponsables. Se pedíramos eso. Ao mellor o aceptaría o Ministerio. Posiblemente o aceptara entregarnos a carretera. Pero bueno, me quedaríanos unha solución, poñer un peaje, unha vez que fora nosa, para financiar esas obras, pero é que senón me parece que non son viables. Entonces, por lo tanto, usted pode trasladar ao goberno, me dá igual na línea que sexa, non estou falando de coña, estou falando en serio, que nosotros estaríamos dispostos en estudiar unha proposta de actuación e incluso de cofinanciación, porque me parece que vale a pena implicar o Concello e invertir algún diñeiro en eso. Pero, bueno, ten que ser sempre razonable, proporcional aos presupuestos do Ministerio cos de un Concello como este, non? E eu creo que realmente esta zona merece ese tipo de actuación por parte do Ministerio, porque por moito que non goberna aquí o PSOE, seguramente non fará nos próximos 30 ou 40 anos, pero non ten que ver. É un paso para todos os ciudadanos, aquí se asenta xente. Eu creo que temos que verlo desde a perspectiva non só política, de decir: "Oiga, aquí vamos a un concello que non temos ninguna posibilidad, como vamos a fazer unha inversión tan grande?" Así que ustedes actúan moito con ese criterio, pero, hombre, creo que de vez en cando se poden salir un pouco desa línea, salirse un pouco do carril, facer unha actuación bonita que nosotros non vamos ter inconveniente en darlle as gracias, eh? Eu non o vou ter, nin a darllas a usted, nin a darllas ao Ministerio, nin a calquera persona que se presenta aquí a ofrecernos calquer tipo de actuación dese tipo. Por lo tanto, nosotros a esta moción non lle podemos decir que sí. E os concejales do bloque parece que tampouco non están de acordo en que se lle ceda ao Concello sin urbanizar, e se estuveran era igual, que nosotros eso non o aceptaríamos, non? Esa cesión ao Concello, porque eu xa lle dixen o día da comisión: que queren cedernos na Nacional 6 para que arreglemos nós? Hombre, non pode ser. Eso non pode ser. Realmente, eu comprendo as dificultades que hai neste país, e que ten este país, e que a pesar da ingentísima cantidad de impostos que pagamos, que realmente algúns tipos de servicios tan básicos que non son nin siquiera modernos, que son imprescindibles de toda a vida, como son as redes de carreteras nacionales, non esteñan en perfectas condicións. E que eso é de pena. A mí realmente me dá pena, eh? Porque home, me dá para facer moita política con eso, pero que realmente facer moita política e que os ciudadanos teñan perjudicados desta maneira, pois realmente non me parece lógico. E non vamos falar de que temos a autovía aínda cortada, que todavía non se abriu desde fai ano e medio, non? É unha das máis grandes infraestructuras de Galicia e que máis aspirou Galicia a ter e que máis beneficio nos pode dar desde calquer punto de vista. Non hai nada, falamos de todo tipo de comunicacións, de servicios, de energía, de servicios de telecomunicacións, etc. etc. Xa non falamos tanto dos viarios, porque os viarios parece que é algo que xa debería de estar feito, é algo, eu que sei, como que ten que comer ao mediodía, que non está pensando. É normal desayunar, comer e cenar. Pois é normal que as autovías e as carreteras de primeiro orden esteñan en condicións transitables, en boas condicións, digamos. E iso non nos está pasando. Entonces, pois non sei, eu realmente me sinto moi preocupado. E despois, sin embargo, hai diñeiro e ingente, cantidades ingentes para dedicar a outras cousas. Hai moitas cousas que poden ser discutibles, e cando se fan novas infraestructuras, e hacia onde se fan, etc. etc. Pero non é discutible, non pode ser discutible que teñamos ou non en perfectas condicións a Nacional 6, por onde pasan máis de 10.000 coches. E que además lle propoñamos que un concello de 5.000 habitantes se quede con un tramo da Nacional 6. Eso non pode ser. O que pode ser é que o Ministerio diga: "Oiga, mire, nosotros estamos dispostos a facer un convenio con ese concello, onde o concello teña que poñer o 5%, o 10%, non sei, o 15%", porque eu creo que a colaboración entre administracións está ben, e a min son dos que penso que cando se lle dá algo a outra administración tamén ten que facer un esfuerzo, porque, como suele dicer o refrán, o que algo quera algo lle costa, pero non podemos estar en esa tesitura. Eu realmente lles pido aos representantes socialistas, que lles queda unha legislatura, non sei de canto durará, pero o que dure, Que realmente sexan un pouco conscientes do que están facendo. Porque o que están facendo me parece que a ustedes mismos, a unha parte moi importante de ustedes, non sei, ten que estarlles pasando algo que non lles pode gustar moito. Aos demais non nos gusta, evidentemente. Pero eu creo que ustedes teñen que facelo mirar e pensalo. Por lo tanto, non vou a seguir porque podría estar falando hasta as 5 da tarde de todo este tipo de cousas que nos están pasando, pero creo que estamos, ademais, nunha fecha de Navidad. Estou intentando facelo ca máxima cordialidade posible para, se é posible, que cale un pouco na conciencia de ustedes, dos socialistas, para que realmente volvan un pouco a ser un partido socialdemócrata, que eu creo que non o están sendo. Con respecto á moción, vistas estas cousas, non o podemos facer. Se usted quere, e o podemos falar en calquer momento, no pleno ou sin pleno, algunha posibilidad de facer algún acordo dese tipo, eu estaría encantadísimo. Non me importaría ir a Madrid, non me importaría reunirme con calquer alto cargo, desde o ministro hasta, pues, a delegación do goberno, con quen sexa, para estudiar calquera posibilidad destas, incluso para irlo facendo parcialmente. Nosotros estaríamos encantados, porque me parece que é algo vital para Outeiro, imprescindible, pero que hai unha administración que ten a obligación de traballar en eso, porque a Nacional 6 pasa por aí. Eso é como se pasa por aquí o río Miño e nos dice a Confederación: "Como pasa por Outeiro, fagan ustedes cargo do río Miño". Oiga, no. Pasa por Outeiro, pois pasa por Outeiro. Nosotros, pois este caso a Nacional 6 pasa lo mismo. Non sei se quere facer algunha intervención a maiores. Pois veña. A ver, eu entendo que unha obra semellante non se fai en 2 días. Se Pode ser en plazo. Se fala de humanización, que por certo, eu utilizo a palabra humanización, se está utilizando moito esta palabra, porque penso que, penso non, é a urbanización para e por a persoa, e para que esa urbanización se adique só para as persoas, non pensando nos coches ou pensando en calquera vehículo con motor. O por e para a persoa, sabendo que aquí neste concello se move moitísima xente por esas vías, cerca das vías da Nacional Sexta, da estrada que ven de Castro, e que se moven, e moitas non se moven por aí a pé por medo que poida pasar. Penso que non é de agora, ese tema tiña que estar solucionado xa hai polo menos 20, 30 anos, porque eu lembro sempre pasar por Outeiro de Rei e sempre co semáforo que paraba o semáforo para que a xente reducira a velocidade. Penso que xa é hora de que se tomen medidas e se adapte esa parte da vila, que penso que sería unha maneira de unir o que é a zona urbana de Outeiro, unila ben, marcala ben claramente e intentar que darlle unha solución pensando sempre nas persoas. Que hai que facelo paso a paso? Paréceme moi ben, non me parece nada mal, paréceme perfecto. E penso que sí, que tería que ser así. Xa sei que non se poden facer as cousas dun día para outro. Nada máis. Vale, pois, eso sí que non se fala moito. Non sei se quere facer alguna intervención ustedes. Como a moción era do PSOE, por eso. Vale. Eu quero puntualizar algunhas cousas, porque a humanización e a urbanización para as persoas, eu creo que falamos con moita frecuencia os que nos dedicamos á política de obviedades. As obviedades só as utilizamos cando queremos enredar un pouco e non nos entenda moi ben a xente. Ou que entenda o que valga para decir unha cousa e a contraria. Todo o que se fai unha administración é para as persoas. Pero as persoas levan coches. Os coches non van solos todavía. Nin os camións, nin os turismos, nin as motocicletas, nin as bicicletas siquiera, non hai nada que vaya solo. Entón, cando facemos unha urbanización, como as persoas van en coche, necesitan aceras para andar cando se baixan do coche e calzada para cando se move o coche. Cando queren ir a un sitio determinado, porque eu creo que todos os que estamos aquí o facemos, e queremos aparcar, entón temos que facer un aparcamento tamén. Entón, iso é a urbanización. Despois pode ser máis bonita, menos bonita, pode levar uns arboliños, pode levar uns banquiños, pode levar, eu que sei, moitas cousas. Para eso están os técnicos tamén, para diseñalas. Pero que quede claro que a mí me parece ben todo eso, eh? Me parece ben todo eso. O que pasa é que eu chamolle, gústame moito chamarlle as cousas polo seu nombre, para que a xente as entenda o millor posible e que queden o máis claras posibles. Porque é unha obrigación que considero que teño como político, que é deixarlle ben claro á xente que é o que penso e como quero facelo. Para que cando chegue a hora de meter a papeleta teña claro o que decidir. Porque estamos nun país onde últimamente os políticos un día dicen unha cousa, pasan unhas eleccións e o día seguinte dicen a contraria. Un día dicen que non van a apoiar a un partido determinado e o día seguinte entreganlle un goberno de calquera concello. Seña quen seña. A mellor temos na mente o que está pasando a esta hora en algún sitio de España, non? Entonces, todo eso, pois evidentemente, estamos de acordo. Eu creo que estamos de acordo perfectamente. Non sei se estamos de acordo en que isto financia o Ministerio na súa imensa maioría. Estamos de acordo en eso? Pois se estamos de acordo en eso, pois non hai ningún problema en. Xa sei que o Concello non vai poder asumir todo. Claro, pois se estamos de acordo en eso, podemos falar o primeiro día que usted queira con alguén responsable do Ministerio ou da súa delegación, porque ao mellor non é tan fácil falar o primeiro día con alguén responsable do Ministerio e nos poñemos a traballar. E eu acepto perfectamente eso de ir a tramiños, porque tamén me parece que, aunque seña para o Ministerio, e desde logo para o Concello, aunque non seña un porcentaje moi elevado, nos costará traballo. Entonces iríamos priorizando, salimos dunha rotonda que vamos ter agora, e a partir de aí empezamos a circular, me dá igual, hacia a dereita que hacia a izquierda. E para vencer podemos circular hacia os dous sitios. Facer un tramiño, outro tramiño, outro tramiño, además hai moitas entradas moi perfectamente, e eso sería o ideal. A min, sería unha das obras que máis me gustaría facer. Pero, hasta ahora non conseguí facela porque non conseguimos a financiación. Incluso esa financiación que tiñamos nun momento determinado de 300.000 euros para esa primeira iniciación, porque está claro que eso era o primeiro que había que facer na Nacional 6, a rotonda. Pois aínda así, despois de conseguilo, de levar bastante tempo, pois leva 5 anos ahora para contratala. Hombre, houve outras infraestructuras neste Concello, onde fomos pioneros, con respecto a outros, tamén do Estado, como foi a eliminación dos pasos a niveles, que o eliminamos moito antes que os eliminaron outros, pero, sin embargo, eso todavía non o demos feito. E será a culpa, desde logo, o Concello nunca se opuxo a eso, por suposto que non. E por suposto que sempre traballou en eso, e mantuvemos contactos a nivel de carreteras, a nivel incluso de Madrid, e de aí saliu a primeira rotonda, e de aí saliu incluso ese planiño que diseña toda a carretera general no núcleo de Outeiro. E creo que se pode discutir, pero eu creo que é bastante aceptable e non creo que lles parezca moi malo aos veciños, a pesar de que, evidentemente, os veciños sempre cando se lles colle algo de terreno, pero algo si hai que coller. Creo que eso podría ser perfectamente viable e se algún día podemos chegar a ese acuerdo, pois a mí me terá perfectamente en línea para poder aceptalo, firmalo ou discutilo. E entón a moción deixarémola para outra ocasión que podamos plantear algo desto e plantealo en serio e xa digo, eu me ofrezco a traballar con usted se quere, ou usted comigo, me dá igual, con responsables do goberno, podemos empezar pola súa delegación ou pola delegación do goberno e plantear a posibilidade de un convenio para un tramo determinado que se poida asumir a financiación por parte das dúas administracións e vayamos traballando. E cando esteña todo urbanizado, hombre, pois eu creo que se debería quedar o Ministerio con el. En ese momento, se se fai unha boa urbanización, pois eso está, podría ser discutible se o collío o Concello ou non. Pero eso será nun plazo un pouco máis largo. Creo que non hai máis que falar sobre ese tema. Vamos pasar a votar a moción, non a podemos apoiar, pero quero que quede claro todo o que lle dixen, que é un pouco o que pensa este alcalde e este equipo de goberno. Votos a favor da moción? Un voto. En contra? Nove. Abstencións? Tres. Queda rexeitada. Pero quero que quede constancia de que se pode abrir un período de negociación para urbanizar e humanizar todo o tramo urbano da Nacional 6. Rogos e preguntas. Antes de pasar a rogos e preguntas, se a usted lle parece apropiado, gustaríame chamar a atención sobre unha moción que presentaba o Bloque Nacionalista Galego antes da convocatoria da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno relativa ao fomento e promoción do uso da lingua galega que, bueno, ignoramos moi ben porque non foi sequera na orde do día da Comisión de Asuntos do Pleno cando tiña que ter ido, porque foi presentado en tempo. Non, mire, os puntos do orde do día do Pleno decidiu o alcalde e esa moción non nos parece que seña urgente para meter dúas mocións neste pleno e se queren traer outro pleno poden manter, non hai ningún problema. Non é un tema urgente. Gustaríamos que constase en acta que as dúas mocións foron presentadas en tempo, Sí, poden como constar. ordinarias, con anterioridade á conformación da Ustedes orde teñen da Comisión de Asuntos do Pleno. Ustedes teñen no registro, co cual as mocións están presentadas no momento que se presentaron. A orden do día confecciona o alcalde. Rogos e preguntas. Pero se vota el rechazo de la urgencia. Como? Se va a votar el rechazo de la urgencia. No, non han pedido a urgencia. Nadie la ha pedido. Alcalde, é o que estamos facendo. No, é o que están facendo, non. Alguén oiu falar aquí algo de urgencia? Ustedes non pediron unha urgencia de nada. Acabo de dicir que quero que falemos deste tema. Por que cree vostede que quero que falemos deste tema? Efectivamente, Vamos a ver, vamos a ver. Non estamos dialogando, non estamos dialogando, señor Vieite. Perfecto. Non estamos dialogando. Ningún problema, señor. Vale? Usted cando quera presentar algo de urgencia, pois presento. E votamos a urgencia e asunto arreglado. Perfecto. Claro, non hai máis. Entón, só me preguntou por que non se incluiu no orden do día. Non lle Expliquei por preguntei qué. iso, señor alcalde. Nada máis. Non lle preguntei iso. Sí que me preguntou No, eso. díxenlle que quería falar Sí que disto. me preguntou eso. Non lle preguntei iso, señor alcalde. Se vostede non quere darme a palabra a defender a urxencia, é a súa potestade. No, usted non me pediu a urgencia. Quero que quede claro que conste en acta que non se pediu a urgencia de ninguna moción. No, señor Vieito, non está no uso da palabra. Aviso por primeira vez. Vale? Preguntas, orden das preguntas. Sí, vamos por orden. Sí que non están presentadas. Pregunta referida á situación urbanística e suministración de servizos para parcelas. Quen é esa pregunta? Do BNG. Creo que este es el orden. Sí, non podo sacarla. Esta es la de Sí, a ver, sí. Referida á situación urbanística e suministración de servizos para a parcela onde o Club Deportivo Lugo vai construir a súa actividade deportiva. No pasado mes de outubro, no pasado pleno, no mes de outubro, o BNG preguntou neste pleno polas informacións aparecidas na prensa sobre a parcela que o Club Deportivo Lugo mercara en Outeiro de Rei sobre a influencia que a construcción desa cidade deportiva ia ter sobre o suministro de auga para as persoas que vivirán próximas a esas instalacións. Nese pleno, o señor alcalde respondeu que non sabía a que a parcelas se estaban a referir esas declaracións e, polo tanto, que non podía contestar as preguntas que facíamos. Agora, nestes mesmos días, segundo declaracións do propio presidente do Club Deportivo Lugo, esta parcela claro que se atopa en Guillar ao carón das urbanizacións. Dado que alí viven moitas familias e que xa a día de hoxe teñen en ocasións problemas de presión de auga, así como un suministro eléctrico bastante xusto en potencia, as preguntas que daquela se facían son agora máis relevantes que nunca. E por iso que dende o Grupo Municipal do BNG facemos no pleno as seguintes preguntas. A construcción dos campos de fútbol desa cidade deportiva nesa parcela é respetuosa coa normativa urbanística do Concello? Cales son os pasos que o Concello dará para asumir este notable incremento tanto no consumo de auga como de electricidade nesa zona do Concello? Bueno, a resposta é moi sencilla. Poden salir notas de prensa, poden salir cousas na página web de calquera, pero mentre o Concello non teña ningunha solicitud formal, pode ter o alcalde información, tamén a pode ter, que non seña oficial, pero mentre o Concello non teña ningunha solicitud de ningún tipo de instalación e de como vai ser esa instalación, pois non sabemos se vai ser respetuoso, se vai a a coincidir ca normativa urbanística da zona. Entón, para eso, temos que ter unha solicitud formal, temos que ter uns planos, unha memoria, algo que nos presente alguén e nos diga: "Eu quero facer isto neste sitio determinado". Eu si é verdad que vi nota de prensa, incluso algún contacto que puderan ter comigo, pero eso non me dice nada, porque eu podo mañá decidir querer facer unha inversión nun sitio determinado, pero mentre non presente que é o que vou facer, e como vou facer, e que vou a demandar de servicios, non me pode contestar nadie. Entón eu non lle podo contestar, non lle podo contestar porque realmente non temos ningunha solicitud formal de nada. E cales son os pasos que vai dar o Concello? Pois o Concello, como dá sempre, como fai sempre, calquera inversión que veña a este Concello, o Concello trata de gestionala para que se poida levar adiante. Me parece que unha instalación dese tipo me parece interesante. Pero bueno, dependerá do que demande, dependerá da parcela, dependerá das normativas urbanísticas, dependerá do que haxa que facer desde o punto de vista urbanístico, dependerá dos servicios, da dotación de servicios que necesite e dependerá de a financiación que teña que facer tamén o inversor. Non o sei. Non o sei, simplemente ustedes queren que eu lles conteste algo para o cual eu non teño constancia. E evidentemente hai cousas na prensa, pero iso non dice nada, porque un campo de fútbol se pode facer de unha maneira, de outra maneira, pode requerir máis auga, pode requerir menos, pode levar unha serie de dotación de servicios ou pode non levala, non sabemos. Cando teñamos o proxecto encima da mesa, contestaremos ao interesado as súas demandas e se o Roque ou alguén nos pregunta no Concello, pois diremos o que se está facendo, como facemos sempre, como non pode ser de outra maneira. Segunda pregunta. Pregunta do BNG referida ás actuacións do Concello de Outeiro de Rei con relación á recente Lei de Benestar Animal. O pasado 29 de setembro de 2023 entraba en vigor a meirande parte da Lei 7 de 2023 do 28 de marzo de protección dos dereitos e o benestar dos animais. Esta inclúe unha serie de novas obrigas ás entidades locais, entre as que destacan a xeración de programas de xestións de colonias felinas, recollida e atención a animais, obrigando aos municipios a se dotaren de centros de asistencia propios, mancomunados ou concertados, que cumpran os requisitos do artigo 23. Así mesmo, obrigas aos concellos a teren un servizo de recollida que funcione 24 horas ao día e 7 días a semana e a se dotaren dun espazo temporal de acollida en condicións para aquel tempo no que o centro de asistencia non poida acoller o animal, elementos que a data de hoxe non consta que o Concello de Outeiro de Rei estea a cumplir. É por iso que dende o Grupo Municipal do BNG facemos ao pleno as seguintes preguntas. Que medidas ten tomada a data de hoxe e xa case 2 meses despois da entrada en vigor da lei o Concello de Outeiro de Rei para adaptar os servizos xa existentes aos termos dos artigos 22 e 23 da lei? Que medidas ten tomada a data de hoxe, xa case 2 meses despois da entrada en vigor da lei, o Concello de Outeiro de Rei para cumprir as restantes obrigas que a norma impón? En caso de non ter a data de hoxe ningunha medida implantada ou en marcha, cal é o horizonte temporal no que o Concello prevé ficar adaptado á nova normativa? Ten previsto o Concello de Outeiro de Rei a actualización da ordenanza relativa a animais de compañía de 2008, que non foi adaptada nunca á normativa autonómica de 2017? Bueno, pois empezo polo final e digo que con respecto á ordenanza, pois xa estudiaremos e veremos se temos que facer unha modificación. As medidas que temos que tomar, estamos esperando que a Diputación de Lugo colabore cos concellos para poñer en marcha algunha solución a estes graves problemas que crea a Lei de Benestar Animal, que crea para moita xente, creo que tamén para os usuarios. Realmente é unha lei que evidentemente hai que acatar, pero que sí eu a critico clara e decididamente. Me parece que crea grandes problemas aos propietarios e créalle grandes problemas aos concellos. Pero bueno, como na administración, en todo tipo de administración, creo que non hai ninguna administración que cumpla todas as leis. Podemos empezar polo Estado, cando dice a lei, a Constitución, que deberíamos darlle traballo a todos, non lle damos. Cando dice que deberíamos de prestarlle servicios sanitarios a todos con urgencia, non o facemos. E podría seguir cando ahora aquí se presentou a iniciativa de crear un CIM e outra iniciativa de crear máis infraestructura da que temos para atender os cas e os gatos. Pois, para min é máis prioritario crear o CIM que facer esa infraestructura. Así de claro e sencillo. Así de claro e sencillo, o quero deixar claro. E tamén é moito máis prioritario atender o SAF, que nin o Estado nin a Xunta financia ca cantidad suficiente como para estar atendidas as persoas maiores. Por suposto, o Estado moito menos. E a Xunta, entre os dous, non financian o suficiente para o que temos que facer para atender as persoas maiores, que me parece moito máis prioritario que o tema de ter un equipo de guardia para recoller cas ou gatos. Me parece moito máis prioritario, quero dicirlo claramente, para que todo o mundo sepa o que pensa o alcalde de Outeiro de Rei con respecto a eso. Me parece moito máis prioritario atender aos nenos pequenos nunha guardería ou nunha programa de conciliación. Me parece moito máis prioritario, porque eso axuda tamén ás mulleres a que poidan traballar. Me parece moitísimo máis prioritario. E vendo todas esas cousas, para as cuales non temos capacidade, porque ainda acabamos de subir o IBI fai poucos días, porque a capacidade non dá pa máis, pois realmente nosotros vamos a seguir na mesma línea que estuvemos hasta ahora, facendo o que podemos nese tempo. Temos un convenio con Garatuxa para ir atendendo dentro das posibilidades que ten un concello como o noso para atender eso. Pero quero ser moi claro, e quero deixar claro cal é a prioridade deste goberno. A prioridade deste goberno non son os cas e os gatos, a prioridade deste goberno son os maiores e os nenos, e despois todos o resto dos ciudadanos. Eso quero que quede moi claro. E entonces, como a política é establecer prioridades, porque xa o dixen antes, e podo dicilo ahora, outra vez, que ningunha administración é capaz de cumplir todo o que legisla. Por desgracia, é unha pena, non? Que legislamos o que despois non podemos cumplir. É unha pena que fagamos unha lei de dependencia e poñamos a xente en lista de espera. É unha pena que lle digamos que ten dereito á sanidade e despois nos fagan esperar un ano para curarnos. Pero non en Galicia, en toda España. É unha pena que nos suceda eso. E despois resulta que facemos unha lei de benestar animal onde temos que recoller os gatos ás 3 da mañá ou os cas, se é necesario, con un equipo de guardia que non o temos para recoller un enfermo. Pero vamos a ver. Ou para cando hai un incendio. Pero en que país estamos? Claro, o que pasa é que aquí queremos divagar e non queremos enfrentar a realidade política que nos trae moitas veces algunha legislación. E temos que afrontala, e temos que dicirlo claramente. E xa sei que o que estou dicindo non vai acorde con esa lei, pero me dá igual. Me dá igual. Teño que dicirlle aos meus veciños o que creo que pode facer este Concello e o que creo que non pode facer. Entón ten que facer. E quero que sepan os meus veciños onde están as nosas prioridades. As nosas prioridades non están nin nos cans nin nos gatos. Están nas personas. Sobre todo nas máis vulnerables, nas mulleres, nos maiores, nos nenos. Aí é onde están as prioridades. E aí intentaremos poñer todos os recursos que poidamos. E no resto, pois iremos tirando. Creo que con isto queda contestada a pregunta do BNG. Outra pregunta. Pregunta do PSdeG PSOE do Grupo Municipal do PSOE. Que a beira do disposto en el 97.6 do Real Decreto polo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, veño a exponer a este pleno seguinte. Chegaron a este Grupo Socialista múltiples queixas relacionadas coas colonias felinas en Villas Santa Isabel e Mosteiro e os serios problemas que estas les producen aos seus vecinos e veciñas polo exceso de exemplares existentes e a imposibilidade de poder xestionar os nacementos de novos animais pola súa parte. É moi habitual ver cadáveres destes animais polas diferentes estradas e pistas no noso municipio, polo que se pode supoñer un perigo que representa cando hai un número incontrolable de individuos felinos. Por isto presentamos a seguinte pregunta: Que medidas se toman dende o Concello Outeiro de Rei para controlar esas colonias? Sabendo que existen subvencións da Xunta de Galicia para o control de colonias felinas, teñen pensado levar a cabo algunha campaña de esterilización de gatas? Creo que todo o que dixen antes vale tamén para esta pregunta. Eu suscribo todo outra vez e diría que Campaña de esterilización de gatas, de momento a corto plazo non vamos a facer. E as medidas que toma este Concello para o control das colonias, pois hasta ahora non temos ninguna medida. E volvo a suscribir todo o que dixen antes con respecto aos cans e aos gatos e ás prioridades. Hai algunha pregunta máis? Hai un rogo, me parece, non? Sí. Desde coñecemento por parte do noso Grupo Socialista no curso anterior legislatura a existencia dunha ordenanza reguladora do registro municipal de solares no Concello de Outeiro de Rei, aprobada por unanimidade no pleno de 26 de abril de 2018, se intentar novamente acceder a ela a través da pestana para a cidadanía na páxina web que este Concello ofrece públicamente e comprobar que non hai acceso a ela entre os 32 puntos relacionados con ordenanzas, regulamentos e outros accesos libres para os vecinos e vecinas deste Concello, esta voceira presentou un rogo no derradeiro pleno do 2022 para que se lle dese solución e Natalia contestou que estudiaría o rogo, pero semella que non o fixo así, por lo tanto, unha vez máis, presento o seguinte rogo, que dada a importancia do contido de dita ordenanza, actualmente só disponible na acta correspondente ao pleno da súa aprobación, o Goberno do Concello de Outeiro de Rei sexa transparente nas súas actuacións e faga as xestións necesarias para que dita ordenanza sexa accesible para calquera cidadán ou cidadá a través da pestana para a cidadanía que podemos atopar no portal do Concello. Teremos en conta este rogo, que queda escoitado. E non habendo máis asuntos, creo eu, levantamos a sesión. Felicidades a todos, salir un bon ano e entrar un ano mellor. Teñen un detalle aí pequeno de parte do Concello para todos ustedes.